chamame Mauro e hoxe veño vos contar unha historia que, pasou na aldea que vivía meu pai. Cando meu pai era moi pequeno, na súa aldea había un home que decíase que el tiña visións. Casi nunca salía da casa, si salía era para estar preto, como moito ao xardín. Vivía con súa muller, que era a que facíalle de comer, e comunicaba as cousas que el vía aos veciños. Un día, claro, había un ancián que levaba moito tempo, estaba mal da gorxa, estaba mal, encontrábase sempre cansado, botaba todo o día na cama, e un día, claro, foi xunto ese señor que vía visións e dixolle, empezoulle á porta e abroulle a muller e dixolle, queres falar con el? Entón el dixolle, sí, pásame isto. Entón el chegou á habitación, era unha habitación que estaba casi a oscuras e tiña unha lámpada. Dixolle, dame as mans. Doulle as mans e tocoulles e dixolle, ti bebes dunha xerra que vas coller a auga ao regato. Dixolle, sí. El quedou abraiado porque decía, como saberá este señor isto, como saberá... Entón el dixolle, ti viñeses aquí porque estás mal, encontraste mal desde varias semanas. E o home afirmou. Entón dixolle, si queres estar ben, tens que romper esa xerra. Entón, claro, como o home era unha persoa de poucos recursos e non se podía permitir outra xerra, non lle fixo caso. Pero pasaban as semanas, e non melloraba. E a desesperada foi outra vez. Toquei a porta, abrí a muller, e pasou a mesma habitación. Volveu a tocar as mans, e dixolle, que non rompeches a xerra, verdad? E el dixo, non rompín a xerra porque non me podo permitir outra. Entón, el dixolle, home, eu sintocho moito, non podo comprarche outra, pero si podo facer que mellores. Rompe a xerra. Marchou a casa dubidando si rompela ou non. E non fixo moito caso, pero, como pasaban as semanas, decidiu rompela. E dentro da xerra, ao rompela, apareceu unha rá. Esa rá é a que lle estaba pasando enfermidades. E claro, o vello pasaron as semanas e estaba mellor. E outra historia foi que un veciño, claro, a súa muller foi comer á casa dun veciño, porque ese home dixolle algo que claro, o home notaba rarísimo de fai unhas semanas e dixolle, na casa de Marta vai haber unha caixa, referíase a un ataúde. Entón, claro, a muller foi a esa casa, a casa de Marta, e dixolle, vai haber unha caixa no vosso galpón que conteña un home. E claro, a muller toda preocupada, porque no home só había unha caixa nese momento. O sea, na casa só había un home nese momento. E ese home era seu marido. Entón, claro, chamou ao cura, que lle fixera os preparatorios e todo. E veu unha noite e un temporal grandísimo. E resulta que a casa do lado caeulle as tellas do galpón, caeronlle. E de repente pola mañá aparece a veciña e dille, morreu o meu marido, podoche deixar o ataúde co coche fúnebre no teu galpón? E claro, meteron o ataúde máis o coche fúnebre no seu galpón e resulta que o home tiña razón, iba a haber unha caixa, pero non da súa casa. 4,55,